Acompáñanos desde o berce. Desde os primeiros pasos e os primeiros xogos. No noso proceso de aprendizaxe está presente. É un material natural, reciclable, renovable e inesgotable. Unha compañeira de vida. Por isto, eu escollo madeira. Na nosa casa cando cociñamos, mentres comemos ou cando descansamos. Está con nós no traballo ou cando saímos á rúa. Durante os momentos de lecer, gozamos canda ela. Por isto, eu escollo madeira. Forma parte de multitude de produtos de uso cotián, máis eficientes e máis sostibles, axudando a reducir a contaminación. É un dos pilares socioeconómicos do noso rural. Crea riqueza na nosa comunidade. Por isto, eu escollo madeira. Excelente illante térmico e acústico. Material con diferentes sistemas de certificación baixo estándares globalmente establecidos. Cada peza que mercamos feita en madeira é única, diferente e especial. A súa conexión coa natureza conéctanos coa vida. Por todo isto e moito máis, eu escollo madeira. E ti?